Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 131. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis. Aquí estou de novo, 2 semanas en vir por aquí, pero aquí estamos, o 11 galego da xornada. Primeiro de todo, como sempre, Antón Vieites, que tal? Moi boas noites. Que pasa? Que tal? Como estás? Canto tempo, Mira, sabes que che digo? Vou dicir unha maldade bastante grande. Estou pior hoxe que hai 2 luns cando fixeches o 11 galego. Estou menos afónico, pero atópome pior. Así que, bueno, cousas que pasan. Aquí estamos, que hai xente que non confiaba en que parecía que xa ia ser infografía e non ia haber máis vídeos e directos, pero aquí estamos. Con pejatinas por aí, mima outro día na Cenet, o xoves quedou, mira, é que non quedou recuncho da sala Cenet en Pontevedra sen pegatina de Fica coa bola. Íamos pegando ya a xente pola espalda. Houve algún que chegou a casa pola noite de resaca e seguro que traía pegada, valga a redundancia. Mira, anda polo chat Volquezeta, e teño eu isto por aquí que quería ensinar, Antón, que unha maravilla, estilo salvaxe, estás en abril porque ainda non o escoitei, pero pilleillo aí unha morea de cancións, un disco que fixo Volks. Se queredes máis información, falade con el, que é unha maravilla, teño que escoitalo, pero tamén no envío mandoume isto, mira. Maravilla. Seareiros. Maravilloso. Espectacular. Maravilloso. Agradecido. Contame. Nada, unha cousa rápida. Teño máis pegatinas, pero vou a ir sacándoas conforme pase o directo, vale? Isto para crear hype. Máis pegatinas de Fica coa bola? No. Eso non me contache. É que hoxe teño moito cine. xa veremos. Como cine, querido, hoxe que estou medio chungo un día máis, é a importancia da saúde, importancia de ir ao sitio onde coidan de nós, o importante que é facer deporte, sentirnos activos na vida. E como non envío nada, a min non me saúdan. Jatalín, boas noites, celoso. Sempre ten que haber un celoso en todas as familias. Claro que sí. Gustaríame porque na nosa relación eu son o tóxico, pois Catalín sería tamén tóxico, non? Entón... Que boa felicitación en Mellores Amigos do outro día de Antón Vieites, buscando a palabra enfadado, e son 4 conversas nosas nas que eu digo, estou enfadado, Antón, non, é que me enfada. En fin, non sei cal é o tóxico dos dous. O importante, que imos ao gimnasio, o mellor gimnasio do mundo, que hai xente agardando por nós, na Avenida Lugo 6 Baixo, o Exalta Centro Deportivo, cos mellores profesionais, as máquinas sempre a vanguarda, xente que vos axuda para coidarvos, para coidar da saúde. O Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. Grande, Madialevo. Madialevo por toda a escadra. É aquí onde se presentan reclamacións a 11 da xornada. É aquí 11 meses suscrito en Fica coa bola, Madialevo, é tremendo. Madialevo é como o soldado que mantén vivo todo Twitch en galego, a verdade. Bueno, e tamén a TQHT, etcétera, pero é como, ademais do que fai el en Twitch pola creación de contido, cos seus mapas aí GeoGuessr, campos galegos, tamén apoiando a todo o mundo que cree contido. Supoño que os que lle molan máis que os que menos, pero sí, señor, apoiando os proxectos. Xa vamos coa entrevista, perdón. Estou moi viciado ao xogo dos concellos, tío, é increíble. Sí, é tremendo. Culpa tamén de Alex Gesto, que non para de subir aí a Twitter. Pero estou moi enganchado aos 313 concellos, o sea, é unha auténtica barbaridade. Bueno, Madialevo puxo, é aquí onde se presentan reclamacións 11 da xornada, porque non vai entrar Manu Vizoso, el dixo que tiña que ter xa contrato vitalicio no 11 galego, non vai entrar Manu Vizoso, así que as reclamacións na outra ventanilla, aquí non é. Bueno, Antón, quen é o noso xogador Exalta da xornada neste 11 galego 131? Bueno, pois levanos ata Peisaco, onde se cumpriu a máxima de adestrador novo Vitoria Segura, porque Iván Sánchez colleu o equipo da Porta Santa e comezou cun triunfo con autoridade por 3-0 ante un Ordes que só cedera 8 puntos no que ía de curso, e o noso xogador Exalta da xornada apareceu na segunda metade para sair dende o banco e facer 2 golazos que son os seus 2 primeiros goles da tempada. Jorge Raña, que tal? Moi boas noites. Hola, moi buenas, que tal?
Bueno, primeiro de nada, como foi a semana? Porque semana de troco de adestrador, supoño que limpar moito as cabezas, tocar o menos táctico ou non posible e sobre todo buscar esa reacción que chegou. Bueno, al final es una semana rara, un poco con cambios, al final te despides de un cuerpo técnico y en el mismo entrenamiento empieza otro, pero bueno, así es un poco el fútbol. Al final las cosas no iban muy allá y bueno, le decidieron que necesitábamos un cambio. Y bueno, esta semana empezamos con Iván y la verdad que el fin de semana pues que nos fue muy bien, mejor de lo esperado, te diría incluso. Y bueno, ahora toca seguir y a ver si podemos ir un poco hacia arriba. É un pouco os caprichos que ten o fútbol, non? Que é a segunda vitoria da tempada do Paio Saco. Estou seguro de que houve moitas semanas que a vitoria tamén puido chegar antes, que ao final o máis doado sempre é o adestrador, é o que sempre sae do barco de primeiro cando non van ben as cousas, pero iso, o que puido facer Iván Sánchez por esta vitoria foi máis no mental e no que despois entrara a pelotiña. Pouca man puido ter. Pues sí, la verdad eso, tuvimos 3 días con él nada más esta semana. Sí que se centró un poco en darnos unas ideas claves, tanto él como Marcos tenían muy claro lo que querían hacer y un poco eso, jugar un poco con lo sentimental, un poco con lo mental y pues bueno, intentar pelear el partido, ya que venía el Órdenes, que venía, como dijo antes, cediendo muy pocos puntos y la verdad que salió todo perfecto. O partido é, para entendernos, é de 3-0 ou é un pouco abultado? Si el partido acaba 1-0 tampoco pasa nada. Al final tuvimos la suerte de ponernos por delante la primera parte y sí que la segunda ya nos costó más. Ellos, bueno, tuvieron más balón, tuvieron más ocasiones. Pudimos aguantar y al final, pues en 2 contras casi seguidas, al final metemos el segundo y el tercero. Pero bueno, si hubiera quedado el partido 1-0 no habría sido raro. Metemos, Sí, claro. Nosotros somos un equipo, aunque las marque yo, las marca el Paio Saco, no el equipo de Raña. Entonces, marcamos todo. La verdad que tenemos un gran grupo y vamos todos a una. Xa facían falta eses 2 primeiros goles da tempada, porque ademais Jorge Raña no 11 galego xa ten entrado moito, digamos que en preferente estás habituado a que as cousas foran mellor en aspectos goleadores. Este ano custou un chisquiño máis que caese o primeiro tanto. Sí, a ver, yo no estaba preocupado, en algún momento tendría que caer, más tarde, más temprano. Bueno, al final no teníamos tantas ocasiones quizás como otros años y bueno, al final cayeron esta semana los 2 y bueno, esperamos que se destapara un poco el tarro y que empiecen a caer ahora. Temos vídeos, goles. A min, sobre todo, o que me guste é o terceiro. A ver, veña, vámonos poñer e imos reaccionando. Home, que o primeiro venga empurrada, non? O primeiro todo mérito de Josiño, ou que? Bueno, la verdad que sí que pensaba que iba a tirar él, la verdad, allí en el momento. Y bueno, la verdad que me la dio y contento por haber marcado. La verdad que ahora que estoy viendo el vídeo, sí que notaba que venía un contrario por mi lado derecho, pero no sabía que estaba tan cerca, así que bien, lo hice bien. Coa perna zurda. E no segundo, home, se no primeiro é mérito de Josiño, no segundo é todo teu, porque roubas aí o balón, é todo transición túa e acabas definiendo. Sí, la verdad que solo pensaba en correr más que el defensa que tenía al lado y casi me como a mano al portero, pero bueno, al final sí. Bueno, casi, sí casi no, con sí, Michelo casi sí. De hecho, cuando me levanto, lo primero que me hago es preocuparme por él, porque la verdad que ya nos llevamos un buen golpe los dos. Sabía que iba a ir un poco abajo, entonces intenté picarla un poquito por su pierna, la pierna que tenía apoyada en el suelo, y la verdad que parecía que iba al palo, pero al final entró. Mira o dato, Antón, que ten Jatalín polo chat, Jatalín non, Madialevo, perdón. Dicía, levaban 7 goles anotados hasta esta xornada e agora 10, é dicir, marcastedes prácticamente os mesmos, a metade dos goles esta fin de semana dos que levabades en 12 xornadas, é unha animalada. Sí, en muchos partidos, la verdad, o sea, tienen muy pocas ocasiones, son muchos duelos en medio del campo y al final las áreas se pisan muy poco y es muy raro ver un partido con demasiados goles en preferente, tal y como es el juego de los equipos. Bueno, lo raro es que haya tantos goles, pero bueno, tuvimos muchos empates a 0, muchos resultados muy muy cortos y al final eso provoca que ni encajes mucho ni que ni metas mucho. Gustoume o que puxo Volk polo chat, que sabes cando estaba de moda en Twitter o típico de o meu titular, 2 puntos, algo así de coña, pois é bastante guai. Puxo, pódese decir que Jorge mandounos a rañala. Seguro que bueno, non é a primeira vez que te fan esa coña, ¿no? No, la verdad que no, pero bueno, se encaja bien, no hay problema.
Entrou ben. Tamén dicía por aquí Jatalín, preguntadelle a Jorge, tiñámola apuntada despois no repaso da carreira, pero bueno, que senón despois Jatalín di que non lemos as súas preguntas. Despois de toda unha vida no Vitoria, deu o paso a Paio Saco na terceira federación e de volta na preferente. Descarta un retorno ao Vitoria? A ver, el Vitoria estuve mucho tiempo, la verdad que todo el tiempo estuve muy bien. Ahora mismo, la verdad que estoy súper contento en Paio Saco y espero seguir más tiempo, por lo menos todo el tiempo que me dejen. A partir de ahí, pues bueno, quién sabe, la verdad. No se saben estas cosas, no se saben, pero bueno, de momento estoy súper contento aquí y espero que quedarme más hasta que me echen, claro. Pero segues ligado, non? Porque segundo a nosa web de referencia, lapreferente.com, trayectoria como cuerpo técnico, delegado de equipo, Victoria Infantil, Victoria Alevín. Sí, ahora mismo estoy allí con alevines y con benjamines. Estuvimos hace unos años, tanto mi hermano como yo, ahí con infantiles y bueno, allí sigo entrenando también hasta que me dejen. Do que dicías antes de que agora hai poucos partidos na preferente con moitos goles, xa son varios anos no Paio Saco, lamentablemente para os da Porta Santa, pois non todos na terceira, tamén con ese descenso a preferente. Non sei se notas que cada vez é unha categoría máis cadela, máis traballada tamén no táctico e polo tanto vese menos resultados abultados, menos superioridade tamén dos equipos da parte alta respecto dos da baixa. Sí, la verdad que es una categoría muy competida, siempre, bueno, estos últimos años pues igual hay algún equipo que por arriba pues punta mucho, como pudo ser el Montañeros el año pasado, o puede estar siendo el Negreira incluso, pero el resto creo que hay mucho miedo a perder también, y entonces eso hace que los partidos sean muy cerrados. Una vez pues se abren, sí que se ven más ocasiones, pero cuesta mucho abrirlos, entonces sí, creo que se nota mucho en estos últimos años que, bueno, que la gente tiene mucho miedo a perder, que la gente quiere los puntos y cuesta un montón. Jatalim, o Negreira leva 29, Ordes 26 e Santirso 22, casi 2-3 de media por partido. Non digades que hai sequía. Sequía teñen algún solo. Bueno, el caso de Negreira, la verdad que nosotros en el partido contra ellos se les veía otro ritmo, otra chispa, por así decirlo. Pero bueno, después eso, puede haber 2 o 3 goles, como voy, por ejemplo, en nuestro partido este fin de semana, que muchos son en el final. Al final los partidos eso, llegan a los finales muy apretados y es raro ver demasiados goles. Eu quería incidir, Jorge, no tema de Iván, na chegada de Iván, porque, bueno, digamos que, non sei, para os xogadores ver que un adestrador que vende facer as cousas moi ben co Silva na terceira, que baixa preferente ao Paio Saco para xogar o equipo cando está en dificultades, non sei se a nivel mental o que pode cambiar eso, porque, a ver, supoño, penso que Iván pues podría ter mercado na terceira, por exemplo. Sí, la verdad que cuando nos dijeron que venía, pues fue una sorpresa, porque eso, venía de hacer además un muy buen papel con el Silva las 2 últimas temporadas que estuvo, y la verdad desde el primer día se metió en el barco de lleno, está intentando hacerlo lo mejor posible para que salgamos de ahí, ayudarnos con todo, apelando pues a un poco a eso, lo que dije antes, a lo sentimental, a la afición, a hacer las cosas bien y que la afición esté orgullosa de nosotros, y la verdad que en el poco tiempo que lleva se ha notado un montón. A partir de ahora, con más entrenamiento, verá más cosas en el campo y bueno, tenemos que esperar a estas semanas. Tardache 12 xornadas en marcar os 2 primeiros goles. Curiosamente, ese número 12 foron os que, se non nos falla esa web que dicía antes Antón, lapreferente.com, foron os que marcache o ano pasado. Estás a tempo, non? De igualalos como mínimo, o que? Ou ainda que tardaras moito xa non contas con eles. Sí, aún estamos en noviembre. Claramente da tiempo. No es fácil, hay que decir, no es fácil meter goles en esta liga, pero bueno, hay tiempo y jornadas de sobra. Xa que está de moda esta semana o frío, que tal levas ti o frío? Porque eu sempre que vou a currar a Porta Santa pasa un frío aí que é unha cosa tremenda. Ese campo para min é moi frío. Esta última semana, comentándolo con más compañeros, fatal. La lluvia y el frío son insoportables, hay que decirlo. De hecho, y tanto Iván como Marco, su cuerpo técnico nuevo, lo primero que nos dijeron era que hacía un frío infernal. Pero bueno, uno al final con los años se acostumbra y sabe que va a hacer frío, pero bueno,
infernal. Como para traer xente de fora, macho. Xa se curten. Mira, anda Fer Gordo polo chat, que deixou tamén algunha pregunta aí en modo historia, en modo vacile por Instagram. Temos varias para Jorge Raña, así que imos ir lendo algunha. Fer Gordo puxo que bonito tería sido ver a Jorge Raña na doble punta de ataque con él. Valía para todo, la verdad que decirlo que valía para todo. Para un roto y para un descosido. Jugó lateral, lo hizo bien, jugó de medio, lo hizo bien, de central lo hizo bien, e incluso en punta lo recuerdo habiendo metido goles en la Porta Santa, así que jugadorazo, la verdad. Temos varias sobre Dani Carnota. De Niro di para Jorge, que tal como compañeiro Dani Carnota, e tamén Marcos Ayer, que puxo para Jorge Raña, é Dani Carnota o mellor xogador co que xogache? Carnota, lo que es un personaje. Eso desde luego. La verdad que en el vestuario es un lujo tenerlo, involucra a todo el mundo, está siempre de buen humor y te lo pasas genial con él. No sé si el mejor jugador o no, pero de los mejores compañeros sin duda. E o propio Dani Carnota tamén dixo a súa pregunta. Para Jorge, mellor momento da semana? Mejor momento de la semana. Non sabes por que o di? A ducha de agua quente. Buah, esa desde luego. Eso desde luego, no sé. A saber por lo dice. Ya le preguntaré. Dani Carnota é o mellor, di por aquí Marcos Ayer. Tamén deixou a pregunta Mario Aldao, que xa respondiche un pouco, pero bueno, que se estás contento no Paio Saco. Sí, la verdad que desde el primer día siempre lo dije. Es raro que cuando llegas a un sitio nuevo estés tan cómodo, sientas que están tan pendientes de ti, que todo el mundo te ayuda, te dan de todo, te hacen sentir como si llevases allí toda la vida, tanto, ya no hablo solo de jugadores y del vestuario o cuerpo técnico, sino de la gente que viene a vernos, la directiva, la gente que siempre está pendiente del equipo. La verdad es una pasada y estoy súper contento. Ven calendario bonito agora, non? De poder escapar, bueno, non sei se eres dos que mira o calendario non, ou partido a partido evidentemente, pero de poder escapar desa zona baixa da clasificación, porque agora toca Cidade de Ribeira, Sigüiro e Dubra, son os tres vindeiros partidos do Paio Saco. Sí, la verdad que pasamos un poco ahora la zona alta, porque vino la Lalín, el Órdenes, Negreira, ahora nos tocan un poco los que están en nuestra liga, por así decirlo. Y es una oportunidad para salir de ahí. Al final los partidos hay que jugarlos siempre y hay que intentar sacar los puntos, igual que ellos también van a querer, pero bueno, es un momento de poder salir ahí un poco de esos puestos y pues jugar un poco más tranquilos, por así decirlo, no con la sensación de estar ahí peleando siempre por salir de abajo. Así que bueno, complicado. Pero sobre todo, joder, bueno, desde que teño uso de razón no fútbol galego, que non é moito tempo, o Paio Saco sempre era hai que facerse forte na Porta Santa, e claro, ata onte non chegou esa primeira victoria como local. Sí, la verdad que tardó bastante. Tuvimos varios partidos en los que podríamos haber ganado, pero lo que dije antes, partidos de 0-0, que nadie quiere hacer de más por miedo a perder, y al final, bueno, sí que tardó mucho, estamos en noviembre, la verdad, para haber ganado el primer partido en casa, pero bueno, esperemos que lleguen ahora muchos más. Como canteirando victoria, estáche sorprendendo co equipo que montaron sendo recén ascendido o ben que lles está indo neste inicio de liga? La verdad que el año pasado en primera ya hicieron un muy buen papel. Tienen un buen entrenador con Miguel, bueno, a mi parecer. Y la verdad que no me sorprende. Creo que tienen un buen grupo, saben un poco a lo que juegan, cuáles son sus virtudes y intentan siempre hacer lo máximo posible, intentar siempre estar en el partido. Y la verdad que no me sorprende que estén ahí en mitad de tabla, la verdad, y no creo que tengan demasiados problemas para mantenerse ahí. Ollo a pregunta de Jatalime, entón. Pregúntalle que cousa é a pior de Paio Saco ou que cambiaría se dependera del, porque para escoitar todo bonito e políticamente correcto xa poño a televisión. El frío claramente es una cosa que cambiaría, 100%. Después tampoco creo que haya muchos, la verdad que es un muy buen sitio, pero claro, tiene el problema de, bueno, que no están, por así decirlo, no está en Coruña, no está muy lejos, pero no está en la ciudad, no puedes ir andando, por así decirlo. Pero después, no, la verdad que es un muy buen sitio para ir. Si algún jugador se lo piensa en algún momento, es un buen sitio para ir. Que fale con Josiño, que é o anfitrión ideal. Exacto. Exacto. Dicía Fer Gordo, eu cambiaría o churrasco mensual por semanal, o mellor esa é a clave.
Sí, no sé yo si los que organizan el churrasco estarán de acuerdo. Semanalmente también estaría muy bien, ¿eh? No habría queja ninguna, pero bueno. Dicías ti antes o de a nosa liga, non sei, este verán falar de obxectivos en un sitio como Paio Saco sei que é moi diverso, moi, bueno, que cada un evidentemente pois non creo que se marque o obxectivo primordial, a exixencia de volver a terceira canto antes, porque foi un soño eso, pero non sei, que se falaba de obxectivo esta tempada? La verdad que si hablan de objetivos, la verdad que no me enteré. Yo no, no escuché nada de objetivos, nadie nos dijo tenéis que intentar subir o tenéis que jugar el playoff o lo que sea. Allí al final lo que quieren es que compitamos, que lo hagamos lo mejor posible y pues mira, si el club tiene la suerte de estar tan arriba como estuvo hace unos años y subir, perfecto, y si se mantiene, pues muy bien. Al final hablaba de nuestra liga porque es pues con los grupos, con los equipos que estamos un poco parejos. Al final, pues, a ver, mirar hacia el playoff ahora mismo es un poco irreal, por así decirlo, porque están lejos, no demasiado, pero está lejos. Pero al final vienen los equipos que están cercanos a nosotros en puntos y es nuestra liga ahora mismo. A partir de que vayamos subiendo, pues se verá cuál es la nuestra y cuál no. Hai que, mira, antes preguntabanche por que cambiarías de Paio Saco, o mellor o que había que facer era vetar o Arteixo, porque a vez que destaca alguén do Paio Saco, ven o Arteixo e o leva. Hai algún polo chat tamén, pescan moito na Porta Santa. Uno que mencionasteis antes, un tal Marcos ayer, sí. Uno de los recientes tamén. Mira, xa nos está pisando un pouco máis a levo a pregunta clásica, que é a de coñecer un pouco máis a que se dedica Jorge Raña fora do fútbol. Di, como enxeñeiro que é, que pensa Jorge que se pode mellorar na Porta Santa? El gimnasio lo primero. Quieren hacer un gimnasio, parece aquello de la Sagrada Familia, que lleva más tiempo que... No sé. El gimnasio seguro. Yo... Incluso un poquito más de grada haría, porque la verdad que tenemos la suerte de que venga a vernos mucha gente y ves siempre mucha gente de pie, tanto llueva, haga frío o caliente el sol, pero si pudiera tener un poquito más de grada para esa gente que se pudiera estar sentar y estar tranquila viendo el partido, pues sería también fantástico. Curras de enxeñeiro? Pues ahora mismo estoy con el trabajo de fin de máster, a ver si lo acabo ya de una vez y... ¿Sobre qué va ahí? Pues estoy haciendo ahí una conexión, la vía Ártabra, aquí en Coruña, que conecta con la P9 y con la 6, una cosa, bueno. Unha cousa tensa e interesante. Algo máis, Antón? Tes unha pendente polo chat, creo, que me gustou moito o nome de usuario, a ver se podes decir, porque Merco Bogal resolvo. A ver, o nome do usuario é HFURJBRKE Quequeo 90. Pregúntalle cales son as fichaxes do Paio Saco que máis destaca. Pues mira, últimamente, bueno, yo a Martín López no lo considero fichaje porque ya estuvo en el club y la verdad es que parece como que nunca se fue. De lo que más está destacando últimamente, creo que es Hugo, el portero que vino del juvenil de Montañés División de Honor. La verdad que le está tocando jugar últimamente, pues lesionado Dani Moreno. Y la verdad que lo está haciendo fantásticamente bien. Creo que desde que empezó a jugar lleva un gol en contra, si mal no recuerdo, en Sofán. Y la verdad que, sin irnos más lejos, ayer salva el empate varias veces y te diría que es uno de los que más está destacando ahora mismo. Pois, Jorge, que 1.000.000, grazas por estar aquí connosco en Fica coa Bola, parabéns por eses 2 primeiros goles, agardemos que sexa un punto de inflexión pro Paio Saco, reparte apertas por ali, que sempre que fomos tratarnos maravillosamente, o Presi, Josiño sobre todo. Nada, ánimo con TFM. Eso, ánimo con TFM, moitas grazas e moita sorte, tío. Nada, muchas gracias a vosotros. Aí está, graciñas, tío, falamos. Gracias. Pues moi ben, Jorge Raña, sí, señor. Gústame moito Paio Saco, eu empecé... É tremendo. O ano que empecé na terceira fui moito a Porta Santa. Comíme moitos 0-0, pasei moito frío, pero gustei moito. Sí que ten razón que sempre está chea a bancada da Porta Santa, sempre. Lembro cando fixemos os vlogs eses en Semana Santa, que a verdade que a Porta Santa estaba a reventar. Temos... Didi. Espero blog, bueno, non sei canto tempo van a estar, pero xa que lle preguntei a Marcos Piedras pola ruta de viaxe, espero un vídeo, ainda que sexa curtiño, en Bucarest, porque é unha cidade infravalorada, fica coa mochila unha semana máis, fica coa bola.
Fomos ao gimnasio con Jorge Rañas, tivemos aí un pouco facendo pesas, máquinas, un pouco de cardio tamén, e agora temos que merendar, temos que cear, xa é noitiña, e chegan os ovos da boa, os mellores do mundo, os máis ricos, os máis saborosos, huevos camperos, no día no Carrefour, na hostelería galega, os mellores do mundo, el huevo de la abuela. Mira. Ah, hoxe está chea, claro que sí. Que no, quédame dous para cenar. Quédame dous para cenar. El huevo de la abuela, os ovos da boa de Melí de Promundo patrocinan o bazo da xornada. E quen é Antón Vieites o protagonista do bazo da xornada? Bueno, podemos decir que Figo a bola non é gafe, senón que vai ali, no? E o rapaz responde co seu primeiro gol na terceira, porque lévanos ata Bisma este xogador o bazo da xornada pasando por Sigüeiro, e que un de Sigüeiro marcou o sábado o seu primeiro gol na terceira para un Montañeiros que tumbou a todo un Somozas. Os de Jairo Arias venceron ao que chegaba como segundo clasificado da terceira, co tanto do defensa, pivote, centrocampista, vale para todo. José Balsa, que tal, boas noites? Que tal, como estamos? Que boa forma de entrar nunha entrevista, así da gusto, claro que sí, joder. Só espero, o primeiro de todo, José ou José? José Millón. Pois, te preguntei. Sí, pero hai que trocar entón o CEO de Google, porque ti buscas José Balsa e é todo José. Neste 11 vas ir como José, sinto moito. Non hai problema. A verdade é que en todos os documentos oficiales pon José menos no DNI non pon José. Daste conta a comunicación que temos Anxo máis eu, que traballamos xuntos, e ademais temos Figo a cola xuntos, para que eu dixera José, e aínda así non... Aínda así fiaime máis de Google que de ti, que mal fala da nosa relación iso, macho. Pasa nada. A primeira polo chat xa, para empezar, para romper o xeo, máis aínda. Unai Peón, mi madriña Balsa, xa xuntas máis palabras que o sábado a noite. Bueno, tampouco foi para tanto. Bueno, que contento, non? Primeiro gol na terceira, ademais para tumbar a todo un Somozas que prácticamente non encaixa, que prácticamente non perdía, que estaba aí arriba. Moi boa vitoria, imagino que unha finde para celebrar. Sí, a verdade é que moi contento. Ao final, eu xa dixen outro día que o meu non era marcar gols, pero se pode axudar o equipo marcandos, indo por encima ganando, é o mellor. Ademais contra o Somozas, que sí que moi boa equipo, a verdade, que xa levaba moi boa racha, conseguimos tumbalos. Piso de estudiante en Coruña, pregunto. Piso de estudiante. Entre a luz blanca, que se mella que un piso bello. Mobles bellos, sí. Modo celestial total esta entrevista. Hai que sobrevivir como se pode. Totalmente. Oxe libre, non? Oxe... perdón. Nada, que se me chegaras a pillar 5 minutos antes ainda estaba ordenando todo isto, pero bueno. Nada, quedouche ben, é bo setup, É verdade que hai moito branco ao redor, pero está ben. Sí, non hai queixa. Dicía eu que houbo libre hoxe, non? Que Jairo aí portouse un pouco e deixou o luns libre. Sí, xa tocaba descansar algo. máis lunes, máis viernes, a verdade é que moi ben, moi ben. Porque moi importante gañar ante todo un Somozas, tendo en conta tamén o calendario que tedes, pero sobre todo nunha semana na que hai parón. Sí, ao final, irse con boas sensacións ao parón sempre está ben. E despois agora sí, claro, o calendario que nos toca é bastante complicado. Creo que nos toca Estradense agora. Estradense e Compus. Sí, Estradense e Compus, e despois creo que xa vamos ao Barco, que tamén é unha saída difícil. E ao final é complicado. Hai que sumar todo o que podamos. Preguntámolo antes a Jorge, podemos falar tamén de nesa chegada a Sigüeiro, agora Montañeiros, ese do que se fala no verán, non? Dese, cal é o obxectivo do Montañeiros cando asinan a José Balsa, que non José, no verán? De que se fala? A ver, ao final, eu falei con Jairo e xa me comentara o proxecto, de que iba a ser un proxecto de equipo xove, de equipo que propoñía, que quería xogar, e ao final chamoume moita atención, ademais eu estou estudiando aquí na Coruña, entonces viña moi perfecto. O Sigüeiro chamaba a atención, obviamente, tamén
aí estar en dinámica co compos, pero ao final decanteime por comodidade tamén, porque ao final estes últimos anos estaba indo e vindo no tren, e queiras que non perdes tempo. É así moito máis cómodo. Ganas en calidade de vida tamén. Falaba Antón de que xa falamos na radio cando saíche destacado no Galicia en goles. Tamén falou Iago Domínguez, o porteiro do Somozas, quedou a gusto co estado do terreo de xogo de Visma. É para tanto ou como está ese céspede? A verdade é que o céspede está complicado. Nós que entramos ali todos os días xa temos máis ou menos controlado, pero se non, a verdade é que fixaron agora uns amaños aí que tiñan uns fochancos e puxaron uns apaños aí, puxaron un pouco de erva por riba, pero está nas últimas o campo. A ver se xogamos xa en Elviña porque mi madre. Pero bueno, o campo é o mesmo por dos xogadores. Claro, esa é a realidade, Vemos o gol, Antón. Sí, pero antes, espera un momento. Dalle. Jairo, como fala contigo? Quero decir, faz unha exhibición contra o Montañeros o ano pasado na preferente e di quero este tipo no meu equipo ou como son as conversas? A ver, ao final o Jairo xa o conocía desde fai moito tempo. Entonces xa sempre hubo boa relación entre el máis eu. Nada, chamoume un día, fun falar ali con ele, explicoume de todo o proxecto. Ao final, os Montañeros é un equipo que toma esas cousas moi en serio. O vexo no día a día, sobre todo. É un equipo bastante profesional para estar en terceira. Eso foi o que máis me chamou a atención tamén. Falei con ele, deixou as cousas moi claras e gustoume. Antes do gol temos varias aí polo chat. Dicía Jatalín, preguntádelle por Iago López que tal está e se aprende moito dun xogador dese nivel e experiencia. No, Iago está mellor que nunca agora. Eu pensei que... Ata lle viu ben. Eu pensei que igual iba a ter algo de medo, tal, nada. Aí o líder na defensa, é verdade que se aprende moito dele, porque ao final ten moita bagaxe na terceira, segunda B, sabe moito, ao final aprendes todos os días, sabes? E tamén dicía Skulmart, como é pasar de xogar todo nas últimas tempadas a xogar só os últimos minutos ou nin entrar ao campo en algún partido? Que tamén, che digo, que si Jairo tiñas bo rollo con el dende hai tempo, un pouco antes puido poñerche, Home, todo o mundo lle gusta xogar máis. Pero bueno, ao final, é o que che digo, é un equipo que ten moita competencia. Somos unha plantilla moi larga, é complicado a facerse. Ao final, é un equipo que ten o seu estilo de xogo. Así que as primeiras xornadas, a pretemporada e tal, hai que facerse eses mecanismos, eses automatismos. Ao final, sí que fastidia, obviamente, como non che vai fastidiar non xogar. Pero traballando, entrenando ben, ao final chega a oportunidade, hai que aproveitala. Caneu ben, Antón, caneu ben, damos ya aprobado. Caneu ben a pregunta, non houbo problema, así que nada, imos ver o primeiro gol de José Balsa na terceira, que ademais, oye, central, pivote, como dicía Antón, definiche moi ben. É verdad que che puxo aí ben Jorge, pero, no? Sí, no, a min, eu xogo onde me poñan, eu vou vendo o que fago. Pero a verdade é que tampouco pensei moito, dixen, on lado é que sexa o que sexa. A acción do gol, o control de Jorge é moi bo, pero ti xa en canto controla xa ves aí a acción do desmarque, a cruzadiña, a verdade que é un moi bo gol, para ser o primeiro en terceira é moi bo gol. Sí. Está ben, non teño queixo. E despois, quería preguntarche eu polo que che di Pape, que xenio e figura, sempre destacado aquí en Fica Cabola, despois tamén falaremos del que dixou unha pregunta en Instagram ou algo así. Que che di na celebración? Porque tira da túa camisola que debe unha deixar con 2 tallas máis, polo menos. Eu non sei o que me di, a verdade. Eu só sei que me agarra dun brazo, tira mo chan, eu xa non sei. A verdade que non me acordo moito, pero... Levei na ben porque teño a cara toda rascada, pero non sei se foi nesa ou cando foi. Como é compartir vestiario con Pape? Que tal? Que esa barreira lingüística, pero ten pinta de persoeiro criminal. Non, é un personaje que flipas. Abre pouco a boca, pero cando abre supo pan, porque mi madre. Pois, Antón, podes lerlle ti a pregunta que deixou en Instagram? Por que? No, básicamente puxemos preguntas para José Balsa e Jorge Raña. Pape dixo Balsa. Esa é a pregunta, esa é a súa pregunta. Balsa. Creo perfectamente.
Xenio na, figura. na radio houve unha pregunta máis ou menos así outro día, porque preguntamos ya a José como é, o sea, que se presentase José Balsa, quero dicir, máis ou menos é o mesmo. É a mesma pregunta. Na radio foi como saliu tamén. Estás nervioso agora pola entrevista esta? No, nervioso non, pero sempre estás así... unhas mariposas, poden chamar. máis na radio ou agora? A radio impón máis, non? Sí, igual, sí, porque ao final non ves ao que te está entrevistando, pero despois fanches preguntas por un lado, polo outro, bueno, ten a súa cousa. A culpa son vos, Sí, sempre. Antón non ten maldad, O problema é cando pasa cos do estudio. Claro. Unai Peón, preguntadolle como chegou o sábado a casa. Cheguei. Chegou. Claro. Xa é importante. Pero bueno, ben, ao final tampouco foi para tanto. Que había que preguntarlle a él tamén. Como chegou Bueno, Unai? lucindo brecha na cella tamén, normal. Bueno, eso ten a súa parte boa tamén, tes tema de conversación fácil. Engade carisma. Sí. Pregunta Catalín, cando debutou co Compos na segunda federación, como se viu con xente como Manu Barreiro, Antón de Vicente ou Pablo Antas? A verdade é que ese partido teño moi bo recordo. Eu acordome de xogar con Antas aí no medio, aí xoga calquera. Telo moi fácil para xogar. Ainda que lle mandes un melón, el pouso hecho no chan. E ao final tes arriba a Manu Barreiro. A verdade é que guardo moi boa experiencia dese partido. É o último do ano que dividen a primeira e segunda federación, non? Debeu ser ese. Como? Preguntaba entón que partido foi ese no que debutas. Eu creo que era xusto o último no que debutan 4 ou 5 cantiráns do Compos, con Iago, pode ser? No, eu debuto con Michel Alonso. Tireime unha tripla e non Sí. entrou. A verdade é que foi algo chistoso, porque xogamos ese partido contra o Langreo, xogamos Álamo máis eu, que éramos xuvenís aínda, e claro, ese partido perdémoslo 1-0. E xusto despois do partido, Michel Alonso dimitiu, xusto despois do partido, dixo, mi madre, xoga un partido e xa todo fora. Pero bueno. Os titulares aí, Balsa e Sálamo cargáronse a Michel Alonso, é o que ten. Sí, no, foi así tal cual. Bueno, tal cual. No. Preparade mellor os programas, por favor, dije Talín. Está Ahí ben está, preparado, ahí é a clásica. está, Dixen ya Antón antes de empezar. O guión está regular. Seguro que Jatalín nos di que non o preparamos moito, ves? Que estaba claro. Antón. Bueno, vamos a falar un pouco da clasificación deste Atlético Coruña Montañeiros, porque aún do playoff, máis 8 sobre o descenso, que lóxicamente é importante, pero aún do playoff, o que falábamos outro día, que un grupo de rapaces, moitos futbolistas sub-23 que non son de último ano, que van a ir de menos a máis e que poden pasar cousas, Sí, ao final, a ver, está claro que o obxectivo obviamente é consolidarse, salvarse e poder facer un bo ano, pero sempre eu penso que mirando para arriba sempre, obviamente estando nunha posición cómoda, pero mirando para arriba sempre que sexa posible. E somos un grupo de rapazes, obviamente, pero bueno, temos ganas de ver que podemos facer aí. Non queres falar, non? Dalle. O bonito de repetir entrevistas sábado ou luns é que podo facer as mesmas preguntas que fixen na radio, que é o que vou facer agora. Non tes o mesmo público aquí que na radio. Que sinvergoña. Como cambia o target, podo repetir a pregunta, máis ninguén se acorda do sábado, tendo en conta como chegou a xente a casa o sábado pola noite. O gol, case faz o segundo. A importancia tamén de que Jairo, de que fale contigo, de que pises área. Sí, está claro que ao final sempre hai que pisar área, sempre que sexa posible ocupala ben. Da igual que sexa un, que sexa outro, pero ocupala porque ao final caixa aí, aínda que non contes con ela, igual pode meter dentro. Foi o que me pasou. Eu ao final cortei ali porque hai que sempre amenazar, chegoume a pelota e para dentro. E despois chegoume outra, pero xa non daba para máis o tema. E sí que é certo que ademais que o equipo non sufriu. Quero dicir, eu vin
Bueno, vin ao Monta en Arousa nun partido que se dura 10 minutos máis, estaba completamente convencido de que o levades pa casa, porque acabades bastante mellor o partido. O sábado contra as Somozas, máis aló dun remate de Iván Guerrero que saca Marcos, non fixeron moita cousa máis ofensivamente. Sí, ao final defensivamente penso que estuvemos moi ben, porque eles ao final tampouco xeneraron demasiado, non sufrimos moito. Sí que foi un partido, sobre todo eu penso que igual desde fora, desde dentro tamén obviamente, viuse un partido pouco vistoso, moito xogo aéreo, moi enzarzado o partido. Pero bueno, ao final esos partidos tamén che fan, eu penso, a nós que nos gusta máis xogar o balón e tal, eu penso que esos partidos tamén che fan madurar moito como xogador, e saber enfrontarse a equipos que son duros e plantarlle cara neses aspectos tamén é complicado, e sacalos adiante. Está moi ben, penso eu. A primeira parte, 4 da tarde, chovendo, con frío, Complicada. non tiña moitas ganas de seguir ali, non te vou engañar. Imagínome. Mira, sobre ese grupo de rapaces, dixo Skulmar polo chat, que xogador dese grupo de xóvenes do Montañeiros pensa que vai chegar máis alto no fútbol? Molaba que dixera eu. Sí. Home, estaría ben. Pero bueno, non sei, a ver, ao final somos moitos rapaces, queiras que non sei cantas fichas sub-23 haberá, pero ten que haber moitas. Pois mira, por decirche un que a min xa me gustaba, xa cando xogaba contra el molestábame moito defendelo, pois mira, que agora tamén está convocado ca selección, a Chore mismamente. A Chore parece moi un xogadorazo, é moi polivalente, pode xogar en todos lados, entende moi ben o que lle pide o míster, así que diría a Chore mismamente. E que antes... Dalle, entón. No, que eu, precisamente, sobre a Chore, o día de Vila García, cada saída de balón que fai o equipo con a Chore de medio centro, superando a liña de Arousa dunha maneira moi fácil, moi sinxela, e outro día igual que mete Jairo a Chore por dentro para superar a liña de Somozas. Quero dicir, esa versatilidade, bueno, pois tamén cousa de Jairo que tácticamente é un escándalo contra o adestrador, estades sacando moito proveito del. Sí, no, ao final, a ver, é verdade que os primeiros partidos non tíamos tan asimilado o esquema, as mobilidades que nos pedía, pero ahora sí que eu penso que estamos sacando o maior partido posible. Sí que é verdade que a Chore aí no medio, pois, a verdade que fai o que quere, podes abrir a un lado, podes meter dentro, pero el sempre busca para recibir, saca a bola. Esa versatilidade que tamén temos, que podes meter unha banda, como se pode meter no medio, como pode gañar máis para chegar á área. Temos eso que eu penso que casi todos os xogadores que estamos por aí podemos actuar nunha posición ou noutra. Sentímonos cómodos, eso é algo moi importante, porque ao final eu penso que somos tan móviles e ao rival complícaselle moito eso. Porque ao final hai moitos cambios de posición, moitos movimentos que son complicados de seguir. Dixo Jatalín polo chat sobre os dos xóvenes que van chegar moi alto no fútbol. Eu creo que Jorge Cano ten boa pinta, rapaz a seguir. Jorge Cano, lenda. Sí, home, é verdade que sí. Dá gusto xogar con el tamén, Home, tiralle cada melón baixa xa, dá gusto. Madia Levo, sub-23, Moreno, Achore, Balsa, de Souza, Óscar, Suárez, Dani, Carreira, Diego, Unai e Ogando. Case nada, No ningún de último ano, creo. Como? Que ningún de último ano, digo. De último ano de sub-23. No, de feito, somos todos da miña edade, creo. Menos algún que será 2006, Diego e Óscar, creo. O resto somos 2005 todos, sí. Espectacular, Desta xente que despois en 4 ou 5 anos posa foto do Montañeiros con todos os sub-23 e fasa o de Miguel Román no choco de onde está cada un, cuidado, o que pode sair deste Montañeiros. Temos varios vaciles, por iso quedei antes calado, Antón, porque pensei que ia sair por ali. Un deles, José, estamos escoitando cun sotaque galego moi fermoso, aproveito para dicirxo, e outro que ten o galego máis bonito do fútbol galego, iso dicimos sempre Juan de Dora, que dixou a pregunta de preguntadolle que tal leva o galego no vestiario do Monta, porque somos dous falando en galego. Creo que sae regular iso, que hai bastante vacile co de falar en galego. A ver, é que o acento de Juan de Dora é que é un fenómeno. Cada vez que o escoitas ou miras para a cara fai rir. Así que sí que aí no vestuario pois somos os únicos que falamos galego, pero bueno, nós entendemos perfectamente. A verdad, non trucamos para o castelán nin nada, sempre en galego. É algo que sempre fixen. Mancamos. Sí.
No, no, é con Juan, tío, é que personaje. Ti míralo el cando está dando a charla ao míster ou que sea, o plan de partido, mi madre. Míralle pa cara e hai veces que non podes aguantar a risa. É un persoeiro. Tes algunha máis, creo que incluso Antón, sobre Jairo, algunha que pasou no propio partido? Algo que pasou por aí no propio partido? Sí, no, que está moi guai ter unha televisión de 55 pulgadas para dar a charla prepartido, entendo, non? Sí, foi unha nova destes días que antes do partido, bueno, sobre todo tamén para entrenos e tal, como ali en Coruña non tes o teu propio campo, non tes moitos medios ao final, porque tampouco non podes deixar cousas en ningún lado e tal, pois hai que arranxar con a televisión para poder ver o vídeo, senón non hai sala de prensa como en outros lados, entonces hai que facer o que se pode, pero bueno, a adquisición de hotel é bastante boa, verdad? Sí, para que te fagas unha idea, Anxo, estábamos no corredor facendo entrevista para radio e ocupábamos nós menos que a televisión, que estaba ao noso carón a caixa da televisión e coa tele dentro, que está moi guai ter unha tele de 55 pulgadas, pero hai que dicirlle a Jairo que pode ter un crono, porque cando foi expulsado, viuse cara ao meu carón e cada 2 minutos preguntábame por canto tempo iba. Non levaba crono ni nada. 32, 34, 36... Jairo, que está narrando, tío, que está narrando. Seguro, A ver, Jairo, seguro que estaba pero non moi pasa o tranquilo tempo. A mí gustou moito que chegou ali e empezou a falar coa xente e dicir, a min non me avisou o colexiado, quero dicir, eu protestei e dixen é penalti clarísimo e foi o colexiado e dixo xa estaba advertido, non sei que tal, e Jairo, a mí non me advertiu ninguén. Isto igual non se pode contar, pero bueno, pasa. Bueno, non sei, pero non sei, igual non escoitou o que advertiran, pero encántame o de esto non se pode contar xusto despois de contalo, claro que sí, como debe ser. Algún vacile había máis por aí tamén que deixaron, non, Antón? Parece que queres que o conte eu contra o tío. Con ti, conta ti. Que pasa os mércores ou os xoves nos entrenos? Que dixenos que pode ser tanto mércores como xoves, que hai unha ruleta de multas ou algo así. sí. Estámoslo implementando agora. Facemos igual algún exercicio máis de equipos, de 2 equipos que se enfrontan, pode ser nunha finalización ou nun partido ou algo así. E para añadir máis así, máis picante, pois ao acabar, o equipo que perde teñe que dar a unha ruleta, podenche tocar, pois non me acordo, verdad? O outro día tocou pagar uns pinchos ou non sei que máis eran, pode ser multa, creo, ou poñer o cu debaixo da portería e empezar balonazos, algo así. De momento só tocaron pinchos, creo. Eso fai vestiario tremendo, Eso... Eso está moi ben. A ver, e tamén, se toca multa ou é que para pagar a televisión esa, pois bueno, polo menos apoquinades todos, e non so Jairo. Sí. Que as multas igual se chegou para pagala. Hai moitas multas, non creo? Por todo, por respirar, dicían, non? Tampouco te creas, non hai demasiadas. De momento, bueno, hai dabondo, pero tampouco estamos pagando moito, porque estamos cumplindo que senón... Antón, creo que a nosa fonte ten un problema, pero ten a él, non o resto da plantilla, porque di un Peón, hai que quitar eso que Juan de Dora só perde pasta nese xogo. igual é máis cousa del que do resto, Igual por iso perde sempre, non sei como fai. Por iso di que hai moitas multas, que literalmente porque sempre lle toca pagar, Claro. Temos máis algunha máis por Instagram que coido que deixaron por aquí para José Balsa. Johnny López dixo que tal a resaca do sábado en Barraña. Ben. En Barrañán, ali en Arteixo, foi o cumple dele, nada, tuvemos ali moi a gusto, verdad, acabamos ben, acabou ben a noite, podemos dicir. Parabéns para Johnny dende aquí. Tamén preguntou Tiago Bo unha pregunta para Balsa, seria. Prefire xogar no Montañeiros ou cos veteranos da Senolla? Ui, esta é unha pregunta trampa, Tería que decir igual os veteranos, porque eses torneos no Brao, verdade que mola. Como é o dos veteranos da Senolla? É ali un torneo que se fai en Sigüeiro no Brao, faise equipos entre a xente xove, compites ali no campo. Este ano creo que foi este ano non houve, fai 2 anos que foi na Penela ali no campo do Oroso, e compites ali, un típico torneo de povo, sabes?
Pero por que xogas ti con veteranos? Non hai categorías senior ou Non, para... é así o nome Ah, vale, vale, vale. o nome do equipo. Non é que vayas ti con todos os vellos ali a Non, xogar. non, non, non. Vale, vale, vale. Algo máis, Antón? Clásica, ¿no? Deixamos, sí, a clásica e deixamos que este rapaz, non sei, estude ou faga cousas de universitario claro. tamén, digo eu. Porque igual el ten que dormir polas noites, non como nos. Sí, tú cara a dormir que hoxe xa te en clase abondo. Pois eso é a seguinte pregunta, a última, clásica, de coñecer un poquinho máis fora do fútbol a José Balsa, non que te definas, pero sí que estudas, que che gustaría ser de maior fora do fútbol, que te dedicas, todo ese tipo de cousas que poidan ser interesantes para a xente. Nada, estou estudiando ahora fisioterapia. Obviamente, ao acabar a carreira, gustaríame exercer como fisioterapeuta, como todo o mundo, ter a súa propia clínica ou traballar de fisiodeportivo, algo así. Pois mira, xa que foi curta a resposta, fagoche outra de volta sobre o mundo do fútbol. Antes falamos dese debut no Compos en segunda, que estabas ben no Sigüeiro, pero deche ese paso da terceira no Monta. Non sei, imagino que esa medio espiniña de non ter estado máis en dinámica primeiro equipo, cal pos de teito, o sea, onde está o teito de José Balsa no fútbol? A ver, ao final poñer teitos é complicado, pero a min gustaríame acabar xogando en segunda ref, algo así, obviamente, algo factible. Claro que está esa espina de ao final non acabar xogando co Compos ou algo así, pero bueno, ao final danse outras oportunidades que tamén hai que coller. Va a seguir dando pasos para arriba. Voltar ao Sigüeiro descartámoslo, non? Digo porque entrevistamos a Roi Rama e xusto ese mércores volveu pro Sigüeiro, así non vai a ser. A ver se nos están aproveitando as entrevistas de Fica coa bola para reforzarse. No, de momento penso que non. Teño moito cariño ao Sigüeiro, de feito sempre que podo vou a velos e estou ali. Pero bueno, de momento non ten pinta. E tamén dixo Madialevo, anotámoslo no caderno da Unión Deportiva Ourense, como futuribles aí, que sempre están intentando fichar xente, así que mira, aí tes unha posible moza en vindeiros veráns. Pois, José, nada, un placer, moitas grazas por estar aquí connosco en Fica coa bola, e a mellor das sortes e a seguir marcando goles ou defendendo, se xa deixamos a túa elección. O que sexa, moitas grazas a vos. Unha aperta, José. Chao, chao. Aí están os protas, Jorge Raña, xogador exalta da xornada, e José Balsa, protagonista do Obazo da xornada. Cantas páxinas ten ese caderno, miña nai? Todos que queren fichar para un Deportivo Ourense, miña nai querida. Bueno, pido perdón pola gorxa, xa ves que estou cascao. Non estás tan mal. Bueno, podo estar peor, sempre se pode estar peor. Sí. Muteime, vale. A carraspaxe non escoitado. Claro, sí, non, pero eu escoito todo e de vez en cando é un pouco desagradable, non? Desagradable. Bueno, imos pola portería porque ademais aquí é onde empeza a chicha con Madialevo, porque Madialevo quería nesta porta o por 3 de Manu Vizoso, pero non vai ser o caso. Non vai ser o caso, non. No, porque quen é o portero deste 11 galego 131? Capicúa. Tamén puido estar Parreño por aí, que gañou o Depor, e Parreño estivo ben, Minibugui, no Silva, que temos por aí despois un par de paradas que imos ver tamén. Pero finalmente decantámonos por Chema Leobalde do Arousa, Antón. Sí, o santiagués que, bueno, pois apareceu outra vez, porque na primeira metade parou todo, o lóxico sería que o Estradense marchase ao descanso 0-2, 0-3, pero apareceu o porteiro, na segunda metade pois marcaron Rivera e Gabri Palmás. Claro, esta aparición no 11 hai que entendela, logo de que a semana pasada no Candocia tamén foi o mellor dunha primeira metade na que os de Stigri mereceron un resultado abultado ao descanso, pero volveu a aparecer Chema Leobalde, así que aparecendo por segunda semana consecutiva para ser fundamental para un Arousa que marcha segundo, esta parada que lle fai Óscar López. Abaixo dura, son as dúas, coido que son as dúas a Óscar López, sí. As dúas, polo menos as que saen no resumo, que según nos dixo tamén Ángel Martínez, que estivo por ali pola lomba, que Chema era futurible Ponce Galego, en canto saiu da lomba xa non lo dixo. Hai algunhas que non saen no resumo, o sea, fixo máis do que se ve no resumo do enxogo, pero as dúas que saen no resumo son a Óscar López, as dúas.
Sí, eu cheguei o sábado a Visma, e falei con Cristóbal, o dos Somozas, e me dixo, a semana pasada chamale o balde. Digo, pois moi ben. E despois o domingo fai isto, pois creo que méritos de abondo, para un Arousa que marcha segundo. Agarda un segundo porque está a xente, claro, está en Marcos Piedras, Madialevo dicindo que fribizoso, que foi un roubo, que non sei que, pero Jatalín devólvenos a conducta porque gustalle moito Chema, sempre falo ben deste rapaz. Dende cando? Dende que entrou aquí en Fica coa bola e demostrou ser un tipazo o de Chema Levalde. A clasificación, Antón, segundo Arousa xa. Sí. Semana que ven parón. Semana seguinte Compostela Arousa, verdad? Compostela Arousa. Compostela 26 puntos, Arousa 23, Somozas 22 despois da derrota contra o Montañeiros, 19 o Céltiga, imolo falar en breves, Estradense 18 despois de perder justamente contra o Arousa, Racing Vilalbés 18, Gran Peña 18, falaba antes Marcos Piedras do meritorio que é o Gran Peña, por suposto, 17 Montañeiros, 16 Boiro, 16 Polvorín, 15 Alondras, Cambados 14, Arteixo 14, Barco Viveiro 13, e un pouco máis desenganchados do que podía esperar, ou polo menos do que estábamos afeitos nas últimas tempadas, os tres do descenso, Antón, Noia 9, Barbadas 8, Silva 7. Sí, pero bueno, están a tempo de revertir a situación. Por suposto. E escoitaba, por exemplo, Alberto Mariano do Noia despois de empatar e dicía, algunha vez ten que sair cara, non pode ser que... É verdad que sempre lles toca remontar, pero que non pode ser que sempre saia cruz. O Barbadas tamén, que lle empatou o Cambados na ultimísima acción do partido. Así que, bueno, cando estás aí abaixo, pois son cousas que pasan. Co Silva, con esa vitoria tamén que falaremos agora, pois tamén que ve un pouco a luz aí para sair deses postos de perigo. Así está a terceira, Chema Leobalde que se estrea neste 11 galego da xornada, despois seguiremos falando máis da terceira. Imos agora con lateral esquerdo, invención total de Figa coa bola, porque non é a súa posición, nin xogou aí, pero tiña que aparecer en algún sitio, porque aparte a foto é histórica. Jesús Barbeito, do Portonovo. Espectacular. Porque, bueno, retoma o aire, colle aire o Portonovo, parece que empeza a sair dese bache, desa crise, estarás contento. Sí, moito. Segunda vitoria consecutiva para o Portonovo, que remontou e tamén gañou na ultimísima xogada do partido. Empezou palmando nos 6 do primeiro tempo ante Moaña. Marca Jesús Barbeito no 84 e na última do desconto no 99 máis ou menos, pois acaba facendo Monchito o definitivo 1-2 para que o Portonovo pois nace 2 vitorias consecutivas e normal esta foto de celebración no Iago Aspas Juncal. Home, por suposto, e ademais a foto de Jesús que chamou moito a atención, non temos o gol porque Moaña é deses equipos que non teñen aínda cámara con TV, imaginamos que no Iago Aspas Juncal, pois, máis agora que vai a Londres tamén, pois acabarán instalando a cámara para poder velo en TV, pero aí o temos, que chamou moito a atención porque o Portonovo subiu nas redes sociais aí como facendo os pliegues, non? Os famosos pliegues que os adestradores miden no verán, pois Jesús Barbeito, digamos que chegou despois dun bo verán a Portonovo, pero que xa pasaron eses meses e agora está como un avión, Antón. Sí, é que vamos a ver. O Portonovo, vou buscalo exactamente porque non quero equivocarme, pero que eu saiba ou que eu controle, o Portonovo este verán creo que foi o único equipo, digamos, galego que tivo un torneo amigable no verán patrocinado por unha empresa de discotecas. Claro. Con esto xa dicimos todo, non? Claro. Por suposto. Pero bueno, que ahora está como un avión, que eso é importante, que chegou un pouco pasado durante o verán, pero ahora está como un avión e fixo un partidazo, por lo que nos dixeron o Iago Aspas Juncal, está no Prime, foi espectacular. Con partidos con Valverde. Que clásico pacto das ostras cando os Barbeito que tanto apuntaban no Pontevedra marchaban cedidos ao Rapio de Bouzas, e aí están os dous, no Portonovo agora, xogando na preferente, dous auténticos tipazos, e Jesús Barbeito que ademais de marcar, pois estivo magnífico neste partido, nesta segunda vitoria consecutiva do Portonovo, que deixa os de Minso duodécimos con 13 puntos empatados con Cotide e co Alerta Navia, un punto por riba dos postos da queima, que agora mesmo teñen Ceranova, Beluso, Moaña e Umia a 7 agora mesmo do Porriño, que pecha os postos de playoff. Estes irmáns tamén apuntaban algo máis. Correcto, apuntaban moito no Pontevedra. Finalmente, pois, bueno,
digamos que tamén creo que tomaron outros camiños, non só tan centrados no mundo do fútbol, que ás veces é importante e se lles ve ben felices, que eso tamén é moi importante, ser feliz na vida, sexa cal sexa, que non todo Claro, mundo seja o melancólico. Home, claro que sí. Pois Claro que sí. 7 puntos, últimos 9, miña nai o Beluso vai sufrir este ano. Bueno, é que ven dun ano moi espectacular, pero bueno, levaban 3 partidos en perder, sufriron unha derrota dura esta fin de semana o Beluso. Sí, Está noites aí. alegres, mañanas. No Portonovo xoga un ex do Ludogorets, sí, un tal Dani Avalo. Que sabedes dun amistoso mañá Choco Boiro? Non temos nin idea desa información. Pode ser, Por poder ser, pode ser. Pode ser. Pois aí está o Portonovo de Jesús Barbeito nesa 12ª posición da Preferente Sur, escalando un pouco posicións despois dun moi mal inicio, cando en teoría é un dos proxectos despois de todo o que asinou no verán, de tanto regreso a Baltar, de tantas figuras emblemáticas do noso fútbol e do fútbol do Salnés, a poder ser é seguro, di Jatalín. Vale. Pues, entón, por que pregunta? Digo eu, que sabedes dun amistoso? Pois se o sabes ti, Jatalín, aquí falta unha cámara debaixo con Jatalín. Viche que non o viu a xente, pero o meu primo pequeno Tiago, que fai a voceciña de Figa Cobola presenta, fixo un vídeo para felicitarme polo 27 aniversario, imitándonos, non? E fixo a referencia de Jatalín. Fixo dúas referencias que me fixeron moita graza. A primeira, que deixen batería na cámara, un clásico meu no 11 galego, tremenda, e a de mencionar a Jatalín. Así que fichen a Jatalín, eu quero, moitas grazas, Marcos Piedras. Eu quero fichar a Jatalín, pero non quero poñer a cara. Se outro día invitei a vir a tomar unhas a Cenet e non quixo vir. Dixo, que, onde invitas a unha cervexa polo aniversario? E eu, vente a Cenet, e non viu. Bueno, non viu ou non se presentou, igual estaba ali. Te imaginas? Quen sabe? No. Quen sabe? Pon a clasificación un momento, anda, que temos noticia de última hora, que subín xusto antes de iniciar o directo, é que o Céntez Academy, 11º, 14 puntos, comunicados, camiños da estrada de Iván Alonso e o clube separáronse no día de hoxe. Imagino que o comentas porque tes unha opinión ao respecto, non? Non, opinión ninguna, básicamente información, mera información. Tamén da Estradores Galegos, Juan Carlos Andrés, novo segundo adestrador do Málaga, na segunda división. Correcto. Como non vai a entrar ninguén do Depor, pois ala, xa está tocado o tema segunda división. O Depor líder, 29 puntos. Correcto. Di Marcos Piedras que non lle invitei a él a Cenet, invitei a Antón, pero marchou de volta para Santiago. Pero bueno, que era xoves. Porque era xoves. Era xoves. Igual tiñas previa o Benres, Marcos Piedras. Igual tiñas previa. Antón marchou, dixo que non saía polo meu aniversario. Así somos. Aí no cumplín a cena, pero era xoves noite, o Benres a estrella, o sábado xoguei, quero dicir. Que ese era o que levabas agardando. Podes contalo, o teu redebut no baloncesto. Sí, conta. Pero xa xoguei na estrada hai un mes, Bueno, decir, pasa que pero este era especial. As miñas condicións laborais pois fan que poda ir a un partido por mes. Era especial porque volvín a xogar no pabellón onde me lesionei. Entón, bueno, pois era especial. E que tal? Como foi? Ben, gañamos. Puntos? A pouco vamos a falar de todo, gañamos, non? Valoración? Xoguei 36 minutazos, chaval. Sí, señor. Estou reventado aí, non? Cando unha cea, cando queirades. Cea Fica Boleira Tecuacheteira, estaría ben, xuntar aí a xente. Sí, estaría guapo, verdad? Imos Habría que facela en Belgrado, non? Pero bueno, a ver se podemos ir. Imos co resto da defensa, 2 centrais hoxe, non 3, por eso temos lateral esquerdo e lateral dereito. Primeiro central é Josema Carballú de Dolalín. Dolalín, que Dani Méndez chegou como interino despois da destitución de Roberto e non para de gañar, tipo, non para de gañar na Preferente Norte, Antón. Dani Méndez diversión, non? Que dirían aqueles. Mira, a foto é tremenda, WC lavabos, duchas a dereita. E Emi Carril aí co altabuco ben guapo aí, a foto de celebración do Lalín que gañou 2-4 ante o Val. Sí. É que leva unha serie de resultados espectaculares, xa está cuarto, pero que temos que ver o golazo que marca Josema, que é un auténtico golazo, 2-2 no marcador. Na segunda parte fallo 2-3, pa. Espectacular, Aí, non é a texoira máis estética do mundo, pero é moi efectiva. Ademais, témola dende dúas perspectivas. Esta que é a de TV.gal, por suposto, sempre os amigos de TV.gal, e esta gravada polo Community Manager do Lalín, que tamén é moi boa, O centro de Martín López, aí o rexeite co toque coa testa, e aproveita moi ben para marcar o 2-3, que é un gol dos máis importantes do partido. 2-2, 2-3, 2-4. Gañou o Lalín de Dani Méndez. É un gol que na segunda metade decide bastante a cousa.
Ademais, polo que nos contaron, estivo moi ben tamén en defensa neste partido, así que vitoria gol, pois era para que Josema tivese a primeira aparición no 11 galego da xornada número 131, e como dicía Antón, un Lalín que xa está cuarto con 24 puntos, a 5 do Negreira, a 3 do Santirso, a 1 só do Ordes, 3 por riba do Betanzos e do Burela, que están empatados na quinta e na sexta posición con 21 puntiños, e unha xeira dende que Dani Méndez colleu o cargo de interino, que como para que o vote alguén agora. Sí, claro, sí. Que, ahora xa interino polo carallo arriba, claro, evidentemente. Sempre moi do Lalín como ex da Unión Deportiva Ourense, ortopédica incluso, di o propio José. que unha tesoira ortopédica, di, claro. Bueno, pero valeu, ¿no? Valeu 3 puntos. Xa que está polo chat, molaba, como non o entrevistamos porque non foi exalta nin o Bazo, que dé as súas impresións do partido, que diga que se estivo ben en defensa. Pode ser que Dani Méndez fose o director deportivo, Díaz Coolmart? Pode ser. Pode ser. Como amigable do Choco e o Boiro, por poder ser. Pode ser. Por que? Por que hoxe son preguntas de ir a collar? Schoolmart, se ti pensas que Dani Méndez era director deportivo, non o preguntes, afírmao, nos ímonos fiar de ti, sen comprobalo, non pasa nada. Mira, levaba un par de tempadas criticando eu a irregularidade do Lalín. Sí. Pois atopou a regularidade. Sí. Non sei en canto influe Dani Méndez ou non, pero dende logo que entende que ele está de interino. Non sei só a medí Schoolmart. Pode ser. Josema, se segues por aí, confírmanos. É que só 8 goles encaixados en 12 xornadas, quero dicir. Agora gañando, agora sacando os partidos, son 5 triunfos dos últimos 6, son empataron na Porta Santa 0-0. Teño un calendario bastante bonito agora para seguir sumando de 3 en 3, entón, bueno, cuidado con la línea. Vou contar unha intrahistoria, xa que andaba Josema por aquí polo chat, que o domingo, xogaron sábado ou domingo? Isto foi o sábado, porque foi o primeiro partido así. Xogaron o sábado. Pois o sábado pola noite seguiume en Instagram un tal Josema, confirmado, vale, pois mira, Dani Méndez era o director deportivo. Seguiume no meu Instagram privado un tal Josema. Entón eu o domingo, cando empecé a facer a lista, dixen, este raparigo fixo algo para entrar. Vin a chilena e xa o metín. Entón mandei un audio polo meu Instagram privado e puxenlle, o de que me seguiras en Instagram foi para entrar no 11 galego, non? E dixo, bueno, saíchesme en recomendacións. E eu xa. Marca un gol de chilena e me empeza a seguir en Instagram. Quería felicitar. Vale. Quería felicitación. Foi por iso. Claro. Eres un mal pensado. Son un mal pensado, por suposto. O carón de Josema, o outro central, a razón pola que non entrou Mano Vizoso neste 11, que para algo estivo tamén Antón Vieites narrando o partido pro Galicia en goles da Radio Pública de Galicia. Noel González, da Unión Deportiva Ourense, que rapaz, que maravilla, tío. Que pasada de partido fixo. Sabes o que é unha maravilla? Ok. Ollo, este fútbol papá, Borja Fernández. É como que lle deron a Varo, non? Que che deu eso? Pablo Verdeal, xenio figura. É unha pegatina histórica, esto tremenda. Quero pegarlo nun sitio moi especial porque este fútbol papá, Unión Deportiva Ourense, non encaixa un golín a tiros, co que me gusta a min iso. Claro. Quero pegarla nun sitio especial. Deu A má ver, xurxo. espera un segundo, que che fago. Fagoche un primeiro plano e non la ensinas a todos. A ver se son capaz. Non son capaz, espera. Non son capaz. Ahora son capaz, agora. Teño que ser para que lado. Ostras, a ver. Sí, señor, está Pero te guapísimo. vamos a tapar do Celta, si no. Oye, parece... Espera, aguántame o primeiro plano. Parece Messi, parece Messi. Aguántame o esa primeiro de Varo, plano. esa que vi en Instagram de Santos Varus, claro. Tremendo. Nah, tremendo. Esta de papel. Como é o nome? Santos Varus. Couto Patronus amén. Que guau. Tremendo. É de papel, teño que ter bastante máis cuidado con ela, pero a de Borja encántame que é pegatina. É o que ao final, a sorte que teño de ir todos os domingos ou moitos dos domingos a Ourense é que acabar facendo relacións, non? Home, claro. Xa, aparte tienes un tiempo de facer contactos tamén, importante sempre. Bueno, son un afortunado. E que me dis disto, Despois da vitória do Non Deportivo Ourense no derbi, Héctor Otero, que por certo estaba cos compañeros de a penaltis hoxe na Radio Galega. Aí o tes, que festa no vestiario. Sí, escoitábase dende fora.
Como que nos contas do partido? Bueno, a primeira metade creo que foi bastante superior ao Unión Deportivo Ourense, que Manu Vizoso foi un mero espectador de luxo do partido, que bueno, que chega ao penalti, que para min é expulsión. Se escoitastes a narración que subiron os compañeros de Fondo Vermello, pois digo que é expulsión porque para min é expulsión, marca Champi o penalti, e despois é que non me a repetición, o certo, pero creo que en directo non me parece o penalti a prol do Bergamo. Para o penalti Manu Vizoso, sí que é certo, igual na segunda parte merece empatar o partido Bergantiños, pero eses momentos de xeiras, de que che saen as cousas para o Unión Deportivo Ourense, pois fixo que acabase levando o partido, que incluso pudiese marcar o segundo, porque apareceu Santi Canedo para sacar unha man escandalosa a Migui, e ese señor que tes aí comeuse a Darío Germil por arriba, e non só con iso iniciou a xogada do penalti, buscando a Santi de Prado, logo filtra a bola a Santi de Prado, cae Gamarra penalti, así que estivo determinante en defensa e tamén no único gol do partido. Espectacular, tamén dixo Diego Villarismo que fora o mellor. De feito estaba na votación, estaban Champi, Vizoso e Noel, a votación que fai a propia Unión Deportivo Ourense como mellor xogador do partido. Noel, bueno, que estás tendo unha irrupción tremenda esta temporada e que tamén fixo o de Aidú e o de Gené, o dos 3 puntos. Propeto, que tamén son importantes. Onde estaba a Unión Deportivo Ourense e onde está, Cuidado que aínda poden pasar cousas ilusionantes no Couto. Jatalín dixo que chanchullos temos aquí para entrar no 11. Dixéronme que hoxe na porta da casa de Anxo pasaron pola mañá correos, UPS, GLS e Seur. No me unas todas, E ian deixando cestas e caixas de Nadal. Cariños da xente que meten no 11. A ver se confirmo o desminte a información Anxo. Desminte a información, pero oxalá. Oxalá cada un que entra no 11 mandara unha cesta de Nadal. Por lo menos acabamos de rendemento a todo isto. Que sexa unha cousa para o setup, claro que sí. Claro que sí, unha bufandiña, un algo, un cariño. Quen dera, home, claro, quen dera. Claro que sí, quen dera. Bueno, con esta vitoria, como dicía eu, pois engánchase a todo, engánchase a soñar. Licencia para soñar no Couto, nos Dragóns. Unión Deportivo Ourense queda con 19 puntos a 2 do Numancia, que é quinto clasificado. Espectacular a xeira do equipo de Borja Fernández. Por arriba Fabril, que perdeu 23 puntos. Temos o Bergantiños con 20 despois desta derrota no derbi ante a Unión Deportivo Ourense, 4 partidos sen gañar. Xa o Bergantiños de Simón Lamas. Coruxo 17, 3 vitorias consecutivas do equipo de Javi Pereira. Sarriana 14, perdeu uns minutos finais ante o Rayo Cantabria. E non temos máis galegos, iba a dicir eu por aí, pero non temos máis galegos. Así que están todos fora de perigo, que siga así a cousa, claro que sí. Sí. Se non fose por Didi gaña ao Lealtad a semana que ven e non resucita o equipo asturiano. Agardemos que non, seríamos bastante gafes. Eu mando vos a bufanda do Eurocelta, pero igual non lle gusta a algúns. Non sei por que modín. Bueno, os deportivistas do chat, non? Pero sí, eu teño aquí atrás unha cousa do Celta. Eu hai outra. Pero do Depor tamén hai por aí. Sí, aí por aí. Bueno, a miña do Depor está no armario, un xogadoiro que me regalou Víctor Emil. Sí, esa é de Víctor Emil. Claro, por eso. Ese que está ao lado do Carón de Rei. Da de Roi do Alondras. Pois Noel González, que se estrea neste 11 galego da xornada con todo o merecemento. Madia Levo, a ver, agora entenderás que non entrará Manu Vizoso neste 11, non? Creo eu que está máis que justificado co partido que fixo Noel. E pecha a defensa, xogou Carreiro dereito, tamén dianteiro, segunda vitoria do Silva na tempada. Álvaro Rei, un clásico, dos poucos que levou un merchandising de Fica coa bola, Antón. Claro. Álvaro Rei, claro que sí. Chegou de Estados Unidos e colleu merchandising de Fica coa bola. Cando andaba ali no Somozas, agora no Silva, nun Silva que venceu 0-2 ante o Polvorín na Cheda cos goles do Rodris, de Parafita e de Rodri Alonso. E bueno, polo que nos dixeron, Álvaro Rey estivo magnífico, participa no gol de Parafita, xogou, como digo, primeiro de carreiro dereito, defendendo ben, sumándose ao ataque, despois acabou de dianteiro, fixo un auténtico partidazo. E temos, como dicía Antón antes, tamén as paradas de Minibugi, que foi pois importante para manter a vantaxe, mira esta, a bote, xusto a... Bueno, como se di, home, cando lle bota xusto antes... Sí, está bendito. O sea, eso... ¿Qué te iba a decir? @Carrefour. Sí. Pasa por Caixa, non? Está o Carrefour porque é para os huevos de la abuela, que se pode mercar ali no día no Carrefour. Correcto. Claro. Está todo relacionado.
Claro, exactamente. Pois as paradas de Minibugui que tamén foron importantes para a vitoria do Silva, do novo Silva de Diego Armando, que por fin colleitou esa vitoria, ese Carrefour pouco lle queda, di Schoolmart. As paradas de Minibugui e o bo facer de Álvaro Rey, que foi un puñal aí pola banda dereita. Vímolo antes, pero repasamos a clasificación da terceira. O Polvorín, que chegaba moi ben, pretiño dos postos de playoff, perdeu, queda con 16 puntos na 10ª posición. O Silva que queda con 7, segunda vitoria da tempada, 9 derrotas, un empate. Rachou aí coa mala xeira, coa xeira tan negativa, e queda a 6 puntos de sair do descenso, que agora mesmo o equipo que se salvaría de primeiro se non hai arrastre sería o Viveiro, con 13 puntos. O Silva queda con 7. Xa o dixeche antes, pero ves os 3 do descenso aínda con opcións de engancharse os 3, non? Sí. Queda moito, isto moi longo. O Silva, que curiosamente a segunda vitoria da tempada foi fora da casa, que agora o importante para o equipo de Diego Armando é facer da grela o que foi a grela para o Silva nas últimas tempadas. Sí. Obviamente na terceira hai que sacar os puntos da casa. Ademais, na grela todo o mundo di que é moi difícil xogar da grela e sacar puntos da grela. Así que, bueno, eu creo que ten capacidade de reacción. Agora hai parón, que creo que servirá para limpar moito as cabezas e despois a partir de aí, pois no mes de decembro veremos que pasa, porque hai moitos partidos moi importantes tanto na zona baixa como na zona alta da táboa. A primeira vitoria sí que fora na grela, 1-0 ante o Barco na sexta xornada. Dende esa pois non conseguirán máis vitorias. O equipo daquela era de Noé. Pasa que o Silva, sí, que leva 9 derrotas, quero dicir, o Barbadas, por exemplo, leva unha victoria, pero leva máis empates e fai que este enganchado. O Silva bueno, pois se non perdese a ver, tanto... está enganchado, pero realmente está un punto de diferencia. O sea, vale, sí, o Barbadas empatou 5 partidos, pero só gañou un. Ten 8 puntos, o Silva 7, quero dicir. Por eso, pero quero dicir, se o Silva, en vez de 9 derrotas, pois fosen 5 derrotas e 4 empates, pois en 3 puntos máis estaría con 2 puntos. Quero dicir, sabes, o importante que nos gusta a xente como Bordalás e como a min, 0-0, pois, que pasaría, non? Bueno. Pois sí. Home, en sensacións non é o mesmo empatar 5 partidos e perder 6 que empatar un partido e perder 9. Aínda que teñas unha vitoria máis, evidentemente non é o mesmo en canto a sensacións. Dicía Madia Levo, Noia sufriu a lei do ex, marcou Brian, o ex do Noia, agora no Barco, Rués no minuto 1, empatarían no 62 Axel Sánchez, e polo que dicía tamén Alberto Mariano, vendo aí un pouco o resumo do partido, pois despois mereceu algo máis o Noia, que non foi quen de pasar do empate ante o Barco, un Barco que está con 13, igual que o Viveiro, pero que o equipo de Lino, se non pode gañar, empata, e empatou moito tamén nos instantes finais de moitos partidos, e aí está polo de agora, fora do descenso, que había moita xente que xa o daba por desoficiado cando empezara tan mala temporada. Así que así queda a defensa, e o carón de José Balsa no centro do campo. Temos... Aquí ven a chicha, Ainda, entón. Temos a chicha. Volvemos a terceira. Temos a chicha. Un pouco máis de terceira que non nos chegou, pero aquí hai material, aquí hai bo material. Luquitas Camba do Alondras, que volveu gañar, volveu gañar o Alondras. Creo que era 13 de setembro, a última vitoria 20. do Alondras, 20 de setembro, case. Pois mira, 8 partidos sen gañar levaba o Alondras, 5 vitorias consecutivas levaba o Céltiga, e o equipo de Rafa Villaverde que rachou coa mala xeira. Primeiro partido no Iago Aspas Juncal e foi talismán. Lembrade que xa non poden usar o Morrazo, porque xa por fin empezaron esas obras. Por fin van cambiar o céspede do Morrazo. Foron o Iago Aspas Juncal, pois gol partita de Lucas Camba, que evidentemente tiña que estar neste 11. O Alondras anda xa no desterro, sen tempo non era, din por aí Jatalín e Marcos Piedras, co gol de Lucas Camba, que foi este, aquí... Por aquí o temos a conexión Pollo Marín con Pollete. Primeiro o control, que non se viu, pero que lle dou para atrás. O control espectacular de Javi Pereira. Cede para Lucas Camba, parede con Víctor Barreiro con Pollete. De primeiras, se abrindo o pé esquerdo, marca Lucas Camba, e un bo gol, É un moi bo gol, minuto 46, debeu ser, 49, xusto empezar o segundo tempo. Sí que bo gol, sí. Desequilibrou o partido, o control de Javi Pereira parece unha maravilla. Despois, sempre entre liñas aí, Luquitas Camba, sempre, xa no Gran Peña, xa na base do Celta, no Londres, o ano pasado tamén. Moi ben Lucas Camba. Javi Pereira, boa calidade, home, por suposto. E o irmán un fenómeno tamén. Que pasou? Que gañou 1-0 a Londres, pero que foi un partido, Antón, bueno, con moita polémica, con moitas accións polémicas, sobre todo as que protestou o Céltiga. Imos ver algunhas delas. No primeiro tempo, para min esta é clamorosa, hai un posible penalti que imos ver aquí. A xogada pola dereita de Adri Rodríguez, aparece Óscar,
O tacón de Julio Rey é maravilloso, Óscar define para Brais Pereiro, e aí para min hai un penalti, bueno, xa vedes como salta o todo o banco do Céltica. Hai un penalti bastante claro, o pase de Julio Rey é unha maravilla. E hai un penalti coido que bastante claro de Brais Pereiro, que ademais, Antón, creo que era penalti e expulsión, porque non lle deixa rematar. É penalti e expulsión. Mira, por facer algunha comparación, aquel de Iván Villar contra o Atlético de Madrid é moito menos claro que este. Pues sí. Penalti e expulsión, pero vamos, aquí en calquera sitio. Pois para o colexiado, para o colexiado foi falta en ataque. Falta en ataque de Óscar, do xogador do Céltica nesa acción con Brais Pereiro. Fíxolle caso ao archivo VAR, Sí, fíxolle caso ao archivo VAR, sí, coa de aspas. Home, para min é bastante evidente. Hai algunha acción polémica máis, protestan tamén hai un cartón vermello directo porque Jordan, que dende aquí, por certo, mandamos unha aperta forte porque tivo que marchar en ambulancia, coido que unha entrada con manufre, a xente do Céltica pedía cartón vermello directo, nos resumos do partido, nos vídeos do partido non se ve moi alá, así que non a puxen. Sí que puxen a última acción do partido. Minuto 100, xa no 10 de engadido prácticamente, a última acción do partido e pasa isto. O centro lateral despois dun saque de Curruncho, acaba marcando o Céltica, pero o colexiado sinala unha man do propio Óscar, que claro, hai que intuíla. E si, a reacción dos xogadores do Céltica, mira este outro plano, mira como saltan todos os xogadores do Céltica a protestarlle o colexiado, creo que temeu pola súa integridade física incluso, que evidentemente dende aquí, pero vamos, aí non se ve. Non se pode apreciar nada, o sea, se lle varias repes, etcétera, pero non se pode apreciar que haxa man, así que esta queda máis en dúbida. Creo que non é man, Non o sei, o xesto é raro para rematar. Todo Alondras protesta a man, fíxate nesta, por exemplo, que se ve mellor. Todo Alondras protesta a man, o sea que algo debeu haber aí. Pero vamos, a reacción do Céltica de sair todos correndo dirección ao colexiado, pois bueno, non queren o Céltica en terceira por evitar o viaxe aí xa tengo vadia leo. As xogadas polémicas, aquí está, somos o día despois da terceira galega, oxalá ter imaxes de todos os partidos para ver cousas deste tipo, non pola polémica, non polos árbitros, senón porque aquí está a chicha, aquí está a verdadeira chicha. Faltanos un especialista arbitral, pero vamos, esto nos meus libros, mangazo. Se chega a ser na illa, que como di Marcos Piedras, non volve, vamos, como antiguamente, que non volvía o colexiado na barca para cruzar a illa. Meu pobre árbitro, da illa non saen, efectivamente. Pois bueno, pois co gol de Lucas Camba, non facía falta deixar Jatalín, joder, xa se entendera, Jatalín. A corbata colombiana, non? Xa se entendera. Lucas Camba, que se estrea neste 11 galego, por certo, no bo inicio do Alondras, que despois é verdad que hubo un bache tremendo de 8 xornadas, pero no bo inicio do Alondras tamén marcaron gol Lucas Camba, tamén estivera preto de acariñar 11 galego, este ano con máis participación que o ano pasado, dando un paso adiante na terceira, un xogador que a min encántame. Así que, ollo con Lucas Camba no Alondras. Jatalín non é amigo das metáforas, dende logo. Extremo dereito neste 11 galego 131, despois da polémica de Velo... bueno, non vimos a clasificación de como queda o Alondras. De como queda Londres, queda con 15 puntos na 11ª posición. Di aquí o amigo Jatalín que desterrado, pois está a 3 do Estradense, quero dicir, está a 3 puntos do Estradense, que é só un partido, 6 por riba do descenso, que marca agora mesmo o Noia, así que está máis preto da zona nobre, porque dende o Arteixo ou dende o propio Alondras, 11ª posición, ata o Estradense, hai pois moitos equipos en 3 puntos nun partido, así que aínda queda moito como para dicir que o equipo de Rafa Villaverde está desterrado. Non sei ti que opinas, Antón. Sí, home, isto vamos a ver. É moi longo. Hai un Silva Alondras despois do parón. O Estradense e Fica coa bola son membros de TQHT en YouTube, sempre agradecido, é verdad. Vino aí outro día o Ril que o community manager do Estradense pagou a membresía. Eu tamén a paguei, Antón, como Fica coa bola, que saibas, que non cho dixera. Pero porque vexo moito... Tomamos decisións conxuntas. Eu estou enterado desas cousas. Non pagou Fica coa bola, paguei eu, quero dicir. Non pagou os cartos de Fica coa bola, que algún carto ten, non moito, pero algún carto dá. Entón, vedes os dos últimos xa claros candidatos ao descenso. Como é o de José versus José. Que grande, Madia Levo. Que se vexe os tres últimos, non... Outra vez. Paramos 3 veces xa disto, ¿no? Tes ganas de marchar, vale, pois nada. No, extremo dereito, mañá, 6 da mañá, sabes? Rubén Lozano, Domiño, Antón. Veña, pois mételle ritmo. Sí, bueno, Rubén Lozano, Domiño que venceu 0 goles a 3.
en dubra no Juan Baleato, con 2 tantos de Rubén Lozano. Terceira que ten unha victoria curiosa. terceira victoria seguida do Miño, que non empezara tampouco moi alá, e cuidado co Miño. Sí, xa dicíamos que era un grupo de rapaces cando estíamos con Martín Candal que nos gustaba, E que historia curiosa ten Rubén Lozano? Bueno, para empezar, ti ves esa cara e dis, este tío é un rapaz, non? A ver, pon a cara un momento. Quero dicir, cantos anos? Novo fica Penso que boleiro. Ten cara de influencer. Lucas Camba, grande aí, Lucas Camba, claro que Grande. sí, claro. Acabamos de decir que é un rajador... Bueno, nada, igual. É un roubazo criminal. No Pero que con cal. encantan Lucas Camba como xogador, así que... Pero que moi ben Lucas Camba, unha de cal e unha de Claro. area. Que opinas de arbitraxe? Xa lle mandou Jatalí a primeira. No. No. Ai, ai. Bueno, que ten unha historia curiosa Rubén Lozano. Primeiro, que ten un Instagram de influencer que non pode con el. Eso é o primeiro de todo. 31 anos ten, Media punta madrileño, canterano do Atlético de Madrid. Pasou polo Carabanchel, polo Pozuelo de Alarcón, polo Periso, polo Coslada, polo Tres Cantos, bueno, todos os barrios de Madrid. Ascendeu a primeira división islandesa. Ollo aí, Aí. Non preguntedes nin o equipo nin a tempada porque non o sei, nin aparece, nin o busquei. Entón, ten esa historia que nos dixeron podedes entrevistalo que ascendeu a primeira división islandesa, pero como pois hoxe non queríamos ou non nos despertamos con moitas ganas de escoitar a madrileños, pois non entrou nesta entrevista. Pero aí esta rajada Pido rajada, perdón aos teus allegados, a ustedes pido perdón. esta rajada tan grande, Vamos a ver, básicamente, vamos a ver, eu dixenche, é madrileño e ti, Non, pero preferín a Jorge Raña. Honor, di Marcos Piedras. Preferín a Jorge Raña. A ver, é curioso a historia dun madrileño que xogou en Islandia que acaba xogando no Miño. No Miño. O sea, é unha historia curiosa, eso de a historia. Probablemente entre algún día. Sí, por supuesto. Sobre todo se sigue marcando, por supuesto. Sobre todo se sigue marcando goles que leva 6 goles xa na tempada en tan só 5 titularidades. No partido, no Juan Baleato, nese 0-3 do Miño, destacaron 2 nomes, Rubén Lozano porque marca 2 goles e tamén Viti Seco, que dá 2 asistencias sendo central. E tamén valoramos moito que Viti Seco fose protagonista neste 11 galego como Exalta ou como Bazo, porque un central dando 2 asistencias. Ademais, ídolo ver un dos goles de Lozano que fai moi ben o bo de Viti Seco neste concretamente. Como atraer para superar, Aí o tes, xusto. E que ben filtra. E aquí, ollo Coello, ai, do campo do Juan Baleato, fixenlle repe, porque subiu no Instagram o propio Lozano e dixo algo así como que para que disparar co pé se pode darlle coa canilla, pois xusto, saltoulle aí o Coello en esta transición tamén que acabaría marcando de novo o propio Lozano para sentenciar xa o partido o 0-3 a prol do Miño. Este era o 0-3 xa, non? 0-2. Non marcou os 2 últimos? Os 2 primeiros. Genial, maravilla. Traballei moito neste 11 galego. Viti Seco 2 asistencias como central e Rubén Lozano marcou 2 goles para a vitoria do Miño. Despois desta faltada non entra nin tolo, ten cara de tentador da illa. Xogou no Toturbogar. Aí o tes, Antón, o equipo islandés, Aí o tes. O Miño, que con esta vitoria queda con 17 puntos na novena posición despois de 3 vitorias consecutivas, 4 xornadas sen perder, a 4 do playoff, que agora mesmo marca o Betanzos, que tamén leva unha xeira tremendo o equipo de Claudio Corbillón. Puido entrar Raúl Pita, que como xuvenil volveu marcar, pero finalmente non nos decantamos por Raúl Pita, xa volveu anticipo. Sí que estivo Claudio Corbillón como opción de míster, tamén vos anticipo que non gañou. Pero bueno, Claudio Corbillón do Betanzos foi opción de míster neste 11 galego a 131. 20-21 e 21-22 xogou nese, que xa xogou no COVID, Toturbogar. Aí está. Marchou a Islandia. Toturbogar, Marchou a Islandia para a pandemia, é un tipo listo, un tipo listo. Quedan os 2 dianteiros. Islandia... Dalle. Islandia tampouco é mosquito, non? Supoño. Sentínme como cando falaron do código PUC outro día na multicámara de toda a vida, do código PUC, que mítico. É un equipo código PUC dun barrio de Reykjavik, claro que sí, a capital. Chama moito Islandia, Home, sí. En Islandia co frío que fai non chegou nin o COVID, home. Non chegou. Os 2 dianteiros, o primeiro deles un clásico daquela Sarriana primixenia, moito antes do
do ascenso da Sarriana, de ser a Sarriana que agora todos coñecemos, pois xogaba ali de dianteiro, xa entraba no 11 galego un tal Omar Rodríguez, que agora fura redes no Pol, que gañou 3-1 ante o Cidade Ribeira no municipal de gol tamén, gol os dous de Omar. Marcou o primeiro Marco, no 51 empatou Piturro e no 60 e no 86 pechou o partido Omar, e grazas a TV.gal pois podemos ver os goles. Antón, que nos contas? Golazo. O primeiro, moi ben, Golazo. Aí Poh. medio acrobático no 60. Tirándose, sí. A máis falta, non me saquei a repetición inteira, pero el comeza a xogada en campo propio, hai como un minuto de xogada, acaba sendo saque de banda, balón á dereita, centro e gol, así que de valorar tamén o de Omar este segundo que un golazo, 3-1 para pechar o partido. Este é un auténtico golazo, transición aí con Diego Rey tamén, precisamente dándose Sarriana. Importancia na celebración. Claro, é que cuidado, Cuidado por onde entra este 3-1 de Omar, un auténtico fuera redes. Que golazo mi madriña, di por aí Jatalim. A camiseta con mapa da comarca. Pois non me fixei, a verdad. Tengo mapa da comarca. Ah, sí, tengo mapa da comarca, correcto. Correcto, Concello de Pol. Unha de 313. Pol, seguimos. Chirlazo. Seguimos, que prisa ten, macho. Que prisa seguimos ten. en plan contando comarcas, sabes? Ah, vale. Comarca de O sea, Meira. bueno, concellos, perdón, bueno. Aí está. Da igual, son historia. Pois que con esta victoria o Superpol, que montara proxectazo, que ten unhas instalacións tremendas, que vende a recibir a Sub-21 aí tamén, a selección española, pois segue... Segunda victoria da tempada. Segunda victoria da tempada, 13º, 11 puntos. Só un por riba do Val de Narón, que pecha agora mesmo os postos da queima, e 10 puntos do Betanzos na posición de playoff. Antón, mañá non te levantarás ás 6, non? Creo que aínda nunca o dixeche. Hai que poñela aí, di Madia Levo. Pois totalmente. Omar Rodríguez, que se estrella con merecemento neste 11 galego 131. Catalín, non lle fixo nin graza. É que non esbozou nin medio sorriso, tío. Sí. Ven comigo a Bulgaria, di Marcos Piedras. Prefires, ¿no? Hombre, onde vai? ¿Qué te puedo decir? ¿Qué te puedo decir yo? Sigüeiro Pol Dubra, oportunidade para escapar. Tiña por aquí apuntado Antón, pasa que non o leu porque... Pero bueno. E xa teño o chat posto na nosa pantalla e debemos de mirar o guión dende aproximadamente Álvaro Rey. Está ben, o primeiro é recoñecelo. E pecha este 11 un xuvenil que debutou na preferente e non o puido facer mellor. Iago González do Choco. Que ten historia, Hombre, claro que sí. Como nos molan as historias en Fica coa Bola. No triunfo do Choco 4-2 ante o Tiden Santa Mariña, como di Antón, hai unha historia. E a historia é a do fillo do redondelán Pablo Coullago, exxogador do Celta no ano da Intertoto, por exemplo, un mítico Pablo Coullago, estivo en Hong Kong, tamén en Vietnam, en Finlandia. Criou un dianteiro centro, Antón, o mítico meme de o doutor que lle di: señora, noraboa, pareu vostede un central. Pois este é o mesmo, pero con un dianteiro, porque é do 2008 e ten unha envergadura tremenda, ten moi boa pinta, debutou, como digo, na preferente sendo xuvenil. Hai que apuntar o nome de Iago González Filgueira, entra no minuto 40 por Rubén Rosendo e co partido 2-2, atentos ao que fai o amigo Iago. Aí pode haber fora de xogo no control, pero caio rexeite e control e arma a perna rapidísimo e un golazo. Pode ser que haxa fora de xogo, non o sei. No inicio da xogada, a min tamén me parece, pero é un golazo. E no segundo, asiste co calcaño, aquí o tes. Co calcaño a Graña, un mítico Graña que entrou primeiro de nada, antes de falar todo o mundo del. Entrou primeiro de nada como exalta. Entrou como xogador exalta da xornada nun 11 galego, non para de marcar, capitán do Choco, 20 aniños, medio centro, e non para de marcar, repito, sempre un de penalti, iso é certo, pero non para de marcar. 10º gol xa de Graña, pasa a quedarlle por 3, vai seguir marcando, entón era un pouco precipitado. Cabeza, así que, como no caso de Manu Bizos. Exactamente, decidimos contar a historia hoxe de Iago González, xuvenil, ano 2008, 17 aniños, debuta na preferente, marca un gol e dá unha asistencia... Gusta moito esta recuperación, gusta moitísimo. Sí, moi ben a recuperación, o toque co calcaño. E para dentro, Graña, 10º gol, case nada. E con esta victoria o Choco, que na preferente sur queda 8º con 17 puntos, co mal que pintaban as cousas nun principio, etcétera, pois está a 3 do playoff.
agora mesmo a 5 por riba do descenso, que marca agora mesmo o Sporting Ceranova. Así que, bueno, o choco que vai nos últimos 5 partidos, vitoria-derrota, vitoria-derrota, vitoria. Quinta vitoria para o choco, para o equipo redondelán, con esta historia curiosa de Iago González, o fillo de Pablo Couñago, que xa empeza a dar que falar na preferente en o fútbol galego. Non sei se os coitaxe, Antón, pero quedou a cámara sen batería, así que xa estás ti só por aí, sin problema ningún. Son voz en off para repasar como quedara este 11 galego 131. Con Chema Leovalde na portería, Álvaro Rey, Noel González, Josema Carballo de Jesús Barbeito na defensa, José Valls, o xogador o bazo da xornada no centro do campo con Lucas Camba, na dereita Rubén Lozano, na esquerda Jorge Raña, xogador exalta da xornada, e arriba Omar Rodríguez e Iago González. E agora, que toca? Agora toca a cámara sen batería. Eso creo que tampouco nunca escoitara, efectivamente, Jatalim. Sabes o peor? Sabes o peor? Sabes o peor? O peor de todo, querido amigo Jatalim, é que polo meu aniversario quixen comprar unha batería, vale? Para a cámara. Que pasou? Que fun unha tenda de reparación, por se antes de mercar unha nova podía reparar a que tiña. Que pasou? Que nesa tenda de reparación probaron a batería e dixeron: está perfectamente, non está nin viciada, está perfectamente, ten os amperios, bueno, como se fose nova. Ha tenido usted, señor, unha batería. Exactamente. Así que non sei que facer, non sei, algo hai que probar, porque non pode ser que sempre quedes en batería. E que levamos 1 hora e 37 minutos de streaming e xa quedo sen batería. Destacados con vídeos, só temos un. O triunfo do Cultural Areas 4-1 ante o Umia para seguir segundos na preferente sur na caza do líder, que é o Atios. E temos dous nomes propios nese 4-1 do Cultural Areas ante o Umia, Fernando Méndez e Javi Vila. Imos ver as accións. Este é Fernando Méndez, 18 as costas, a parede con Javi Vila. En 45 minutiños, o equipo de Iago Yao marchou 4-0 descanso, acabou gañando 4-1. A segunda parte foi un mero trámite, porque pois en 45 minutos, pois mira, Fernando Méndez marca o primeiro a pase de Javi Vila, fai tamén o terceiro tanto, e Javi Vila asiste no primeiro, marca este segundo e marca tamén este 4-0. Así que en 45 minutos Javi Vila, 2 goles e unha asistencia, Nando Méndez que asiste e marca 2 goles tamén, bueno, espectacular. Puido entrar calquera no 11 galego. Os destacados con vídeo hoxe nesa vitoria do Cultural Areas na Lomba, 4-1 ante o Umia. Eses serán os destacados con vídeo. Semana que ven Porto Novo, Cultural Areas. Temos máis destacados. Sí, que non se apuntei, como de costume. Así que, hoxe, ímolo a facer de maneira conxunta. Ten razón Marcos Piedras, que di unha webcam a que levamos nos as viaxes de top. Ten toda a razón que podería deixar esta cámara para os blogs e para ese tipo de cousas, para facer fotos tamén, que ao final é unha cámara boa para facer fotos. Mercar unha webcam, pero, pois non o sei, é verdad, non o sei. Teño que pensar, teño que darlle unha volta. Estamos a un mes de que chegue Papá Noel, non? Claro. Ou a Palpador, ou eu vou deixando ideas. Sí, no, pero si xa teño pendente o regalo dos vellos do aniversario, que como a cámara, a batería estaba perfectamente, pois non houve, bueno, si houve un pijama, pero digo, aínda queren regalar algo máis, entón, pois non sei, pensarei na webcam ou nalgo. Adiante cos destacados. Bueno, ímolo a facer de maneira conxunta, vale? Como iso? Bueno, no Celta, a quen destacamos? Esta é nova, esta non me esperaba. No Celta, a Aspas, a Elaix Moriba e a Carreira. No Depor, Parreño, Yeremai. Bueno, na primeira federación lembramos que o Lugo venceu o derbi 1-0 ao Pontevedra, destacamos o tanto dun Zueta. O Ourense Club de Fútbol venceu outro derbi diante do Arenteiro. Outra vez xa apareceu a semana pasada Nacho Castillo. Dímolle sorte, vai a golazo que marcou o exterior. Espectacular, Nacho Castillo, espectacular. Que, por certo, confesou que vive en Allariz grazas a Ger Novoa na Radio Galega. Que me encantou ese detalle, porque, claro, el o ano pasado compartiu o vestiario con Ger Novoa na Ponferradina, preguntoulle, díxolle que tiña interese de Ourense Club de Fútbol, que tal se vivía ali, non sei que, e Ger, moi axeitadamente, recomendoulle ir a vivir a Allariz, que está moi ben. Allariz, bueno, unha maravilla de sitio, e ali está vivindo o bo de Nacho Castillo. Moi boa entrevista no Galicia en Goles, por se queredes escoitar. Celta Fortuna 2, Ponferradina 0. Xa dixo Freddy que non foi o partido máis vistoso, pero que sumou os 3 puntos o equipo de Freddy
que Óscar Marcos, que marca o gol, Ángel Arcos fixo un moi bo partido tendo en conta que chegou de Vitoria. Nun 11 por aí en redes sociais, Adrián Capdevila partidazo, di Piedras. Nun 11 destes que fan por aí a xente, en redes sociais, vin a Angelito Arcos de lateral esquerdo, que tamén o puxo, non sei quen o puxo por aí en Twitter. Así que sí, un deses tres. Bueno, Racing perdeu en Baracaldo, pasamos a segunda federación, xa falamos de Noel da Unión Deportiva Orense que venceu no derbi diante do Bergantiños, a Sarriana palmou, o Coruxo gañou 4-1 diante do Sámano, destacamos lóxicamente, xa entrou e seguimos dándolle sorte Mateo Gandarillas, tamén marcou David Zañón, marcou un central como Carlos Alonso que podía ter entrado e marcou 2 goles, un tipo, outro cántabro, os cántabros do Coruxo, Javi González, futbolista do ano 2005, que, bueno, é un dos mellores proxectos de extremos que ten este Coruxo, que sumou a súa terceira vitoria consecutiva. Xa leo todo o Instagram, non? Porque non hai ninguna vitoria máis na segunda ref. Na terceira, os que non empataron están neste 11, así que tamén os que nos achegastedes por Instagram, Rodrigo Zambrana do Boiro, o xogador máis xoven da terceira galega, habría que ver eso. Raúl Pita, xa falamos del do Betanzos, que marcou nese Burela 0 Betanzos 1, Mano Vizoso que non entrou, pero había que barrer pa casa, Rubén Lozano xa entrou, Rodrigo Vázquez do Cambados, na terceira ref, Víctor Barreiro, outra vez non para de ser o mellor do Alondras, mención tamén a Adri Herrero, mellor adestrador Pénjamo do Cambados, Iñaki Leonardo do Somozas, que perdeu 1-0 en Bisma, Alberto Freire do Negreira, de novo Raúl Pita, Dani Yasser, o técnico Ourense Club de Fútbol, Javi Vila, acabamos de velo, por aquí pouco máis, porque o resto xa están neste 11. Mira, Denis do Santirso, que marcou os 2 goles en 4 minutos ademais do Santirso 2, Sigüeiro 0, Raúl Aval tamén por aquí, dixéstenos, Juan de Celia do Negreira, pouquiño máis. Mira, no Vilalonga, que non falamos desa vitoria do Vilalonga, Capelo e Héctor Méndez no debut de Roberto Lázaro, e un que non quero que se me olvide, na primeira titularidade na primeira federación de Manu Rivas do galego, que venceu co Mérida por 2-1 ao Real Avilés, e o Mérida é sexto, se creo, se mal non lembro, nesa primeira federación, na primeira titularidade de Manu Rivas. Moi ben, agora imos co adestrador da xornada, que como sempre... Non é que teña sono, pasa simplemente que para ler os destacados poño ton de narración. Non crees que os dixen demasiado rápido? Non, eu os digo máis rápido cando os teño apuntados. O adestrador da xornada, que como sempre votastes a través da nosa comunidade de WhatsApp, que se non tedes o link aínda, pois está por aí en redes con, efectivamente, xa o di Antón coa pegatina. O elixido pola nosa comunidade foi Borja Fernández, que ademais, como a semana pasada non houbo 11 e Antón e eu decidimos que Javi Pereira e Borja Fernández foran os adestradores deste 11, pois pongo por 2, segunda semana consecutiva que entra Borja Fernández como adestrador do 11 galego. E aquí temos as votacións entre os candidatos que nos dixemos. Borja Fernández da Ourense levou récord absoluto de votación o 73,58% dos votos, Claudio Giralde do Celta 7,55% dos votos, os mesmos que Javi Pereira do Coruxo e que Manel Vázquez do Atlético de Arnoia, que non o dixemos tamén, pero andan moi ben dende que cambiou o céspede, dende que está xa na súa casa outra vez, na Queixeira. Está moi ben, está en playoff o Atlético de Arnoia. E por último, Claudio Corbillón, correcto, Claudio Corbillón, Betanzos, xa falamos antes, 3,77% dos votos. Está en playoff o Betanzos de Claudio Corbillón. Pois nada, vémonos no vindeiro vídeo directo de Figa coa Bola.